Bo día, grazas, presidente. Nos tamén temos que comezar, en vista do acontecido no último pleno, recordando que non imos permitir que non se nos deixe decir verdades neste Parlamento. O presidente non actuou de maneira neutral no pasado pleno, é evidente, esperamos que hoxe sí nos deixe falar, porque por moito que lles moleste, por moito que intenten ocultalo, nos vamos a seguir sinalando a súa corrupción estructural, porque é evidente, intentan censurarnos no Parlamento, tamén intentan censurar a televisión pública. É evidente, o Partido Popular é un partido condenado por corrupción. Non son comentarios ofensivos, non son comentarios que sexan susceptibles de ser chamados á orde, porque son comentarios certos. O que pasa é que son moi incómodos de escoitar, pero estamos falando dunha sentenza que é pública e non estamos inventando, nin mentindo, nin difamando. O que pasa é que lles molesta que toda a cidadanía cada día teña máis claro que o Partido Popular é un partido corrupto, que a corrupción é estructural, que non son casos aillados, porque falamos da Gürtel, pero poderíamos sumarlle moitísimos casos, a Pokémon, o caso Campeón, e poderíamos estar aquí un bo anaco mencionándoos todos. É a súa maneira de funcionar sistemáticamente, quedounos moi claro, por eso entendemos que podemos decilo libremente, unha sentenza pública. Esperamos que hoxe sí poidamos falar con liberdade, como decía, non nos censuren sen motivos e, señor presidente, non dubidamos dos informes, dubidamos sobre todo da súa interpretación e volvemos a exixir que retire as chamadas á orde do pasado pleno, porque son totalmente intolerables. E xa indo á proposición de lei que nos toca hoxe, o primeiro que teño que decir é que hoxe viña a este debate con certa alegría, porque é unha proposta feminista, unha proposta que sae dos propios colectivos feministas, pero a realidade volvenos a facer que entendamos a dura situación que vivimos as mulleres. Temos que comezar lamentando ese novo asesinato machista no Porriño, co que acabamos de facer un minuto de silencio, e tócanos recordar e queremos trasladar toda a nosa solidariedade coa familia, cos amigos, e tamén recordar que o feminismo vai a responder, o feminismo sairá á rúa tamén para seguir exixindo que basta xa, que non nos sigan asesinando. Esta proposición de lei, como digo, é unha proposta feminista que agardamos que pase o trámite, pero en realidade temos dúbidas, non sabemos se vai ser así, porque vendo os precedentes tanto doutros debates neste mesmo Parlamento e tamén noutras cámaras, moitas veces o Partido Popular adoita unha actitude de negarse a escoitar as reivindicacións que se expresan de maneira masiva nas rúas, e decimos isto porque esta proposta nace justamente das mesmas necesidades das manifestacións históricas que tiveron lugar este 8 de marzo. E nese sentido eu quero aproveitar tamén a miña intervención para saudar o inmenso traballo de todos os colectivos feministas, pero especialmente o traballo realizado pola Pina, porque en realidade grazas a este traballo de que estamos debatindo agora esta proposta. E tamén quero acordarme de todas esas mulleres que levan moitos anos rebelándose, que nos ensinaron que se non pelexamos nosotras mesmas polos nosos dereitos, ninguén o vai facer. E un último recordo, empezando esta proposta feminista, é para as compañeiras argentinas, que nos deron unha lección recentemente demostrando que a movilización sirve, que se consiguen dereitos e que defenderon o seu dereito a abortar de maneira libre. Dixémolo moitas veces, o 8 de marzo supuxo un punto de inflexión, o feminismo sinalou con toda a súa forza as desigualdades que siguen existindo na nosa sociedade, rachou co falso mito de que vivimos en igualdade e colocou no centro da axenda tamén moitas das reivindicacións que as mulleres levábamos tempo querendo colocar na axenda e que quedaban silenciadas de maneira sistemáticamente. Pero é verdade que marcou un punto de inflexión, porque o conxunto da sociedade, non só un grupo reducido de mulleres, sino que o conxunto da sociedade cuestionouse e empezou a cuestionarse as relacións de poder, e nós temos a obriga de tomar nota desa lección e cambiar e facer que unhas relacións máis caracterizadas pola equidade. Como decía, moitas das reivindicacións das mulleres levan moitos anos sendo silenciadas, pero xa deixamos moi claro o pasado 8 de marzo que non imos seguir agardando. Queremos que se dean avances xa, que se cambie o actual modelo actual, e non nos vale que sistemáticamente os dereitos das mulleres queden sempre hipotecados a un futuro incerto. Sempre hai algo máis importante, sempre temos que seguir agardando, pero nós estamos fartas porque estamos falando de dereitos, e como falamos de dereitos non hai debates nin matices posibles.
Como decía, as desigualdades machistas afectannos no conxunto da nosa vida, en todos os ámbitos da nosa vida, e hoxe falamos concretamente dun ámbito relacionado cos coidados e co papel que se nos otorgou históricamente ás mulleres como responsables do coidado, concretamente das crianzas e da maternidade. Pensamos que a nosa proposta axudaría a avanzar no horizonte de democratizar e redistribuir os coidados, por suposto, debe ir acompañada de outras medidas, pero creemos que esta sí que nos faría avanzar bastante no que se refire ao coidado das crianzas. Creemos que todas as propostas que teñan que ver ca reorganización e a democratización dos coidados deben asentarse nunha mesma base que é moi sinxela. Queremos que os coidados deixen de ter nome de muller, que se valoren dunha vez por todas social e tamén economicamente e que estean no centro das políticas públicas. E queremos que os coidados estén no centro das políticas públicas porque do que estamos falando cando falamos de coidados non é nada máis e nada menos que da propia vida, do sostemento da propia vida. O que pasa que, a pesar de ser un dos eixos fundamentais da nosa vida, por desgraza, leva demasiados anos estando invisibilizado, leva demasiados anos estando ocultados e sempre recaendo sobre as mesmas. Non queremos que a crise de coidados se solucione con máis esforzo gratuito das de sempre, de maneira silenciosa. Queremos que esta crise de coidados abre unha oportunidade que pode pecharse de maneira positiva, reorganizando e redistribuindo dunha maneira máis democrática os coidados, ou tamén pode pecharse dunha maneira máis negativa, como digo, facendo que estes coidados recaian máis maioritariamente nas mulleres e de maneira gratuita. Temos unha dicotomía agora mesmo para solucionar como queremos que se dean os coidados, para pensar como reorganizar este traballo invisible que levan moitos anos sendo menospreciado e infravalorado. Pero, por desgraza, incluso na propia legislación, a veces se perpetúan as desigualdades e hoxe é do que vimos a falar. A actual normativa en materia de permisos por motivo de conciliación da vida persoal, familiar e laboral relacionados con nacemento, adopción e acollemento é moi injusto. Por iso apostamos porque se modifique, porque non ten ningún sentido que a propia normativa sexa injusta. Queremos que os permisos de paternidade e maternidade sexan iguais, intransferibles, remunerados ao 100%, por suposto, dentro do marco das nosas competencias como autonomía no ámbito dos empregados e das empregadas públicas. Ademais, creemos que é o momento idóneo para facelo porque hai un consenso social moito máis amplo que noutros momentos de rematar con esta desigualdade estructural e entendemos que é o momento justamente por iso. Esta é unha proposta que ten moita importancia no material, por suposto, porque axudaría a rematar con discriminacións polo noso xénero, axudaría a que nais e pais, independientemente do seu xénero, pero tamén do seu modelo de familia, tiveran os mesmos dereitos. Tamén queremos colocar no centro os dereitos das propias crianzas e, ademais de ter importancia no material, creemos que tamén ten moita importancia no simbólico, porque creemos que esta medida impulsada dende a Xunta de Galicia pode permitir que sexa un factor de arrastre para outros sectores laborais que, como sabemos, fora no mercado laboral, ademais da discriminación de que coidamos nós, tamén ten implicacións na fenda salarial e sabemos que a maternidade continúa a penalizarnos no mercado laboral. Non é raro que nunha entrevista se nos pregunte se vamos a ser nais, a diferencia, por suposto, dos homes. Por iso, decimos que esta proposta tamén ten esa importancia no simbólico, porque axudaría a marcar unha nova tendencia, un novo modelo cultural. Creemos que se os coidados se reparten dende o nacemento é máis sinxelo que despois se repartan a posteriori. Non negamos, é evidente, que se deron algúns avances nos últimos anos en comparación, sobre todo, con outras partes do Estado español, pero creemos que estes avances son insuficientes e, ademais, algunhas das medidas aprobadas recentemente de ampliación de permisos non reducen, senón que aumentan a fenda entre o tempo para pais e nais, e creemos que tamén temos que reflexionar sobre isto, que o modelo que implementemos ten que ir progresivamente a equiparar os tempos de nais e de pais. Isto obviamente non significa quitarlle tempo ao permiso de maternidade, senón ir incrementando progresivamente o permiso de paternidade.
Os datos dan unha boa radiografía e eu recomendo ver os propios datos que veñen no Plan de Conciliación e Corresponsabilidade 2018-2021 da Xunta de Galicia, que hai algúns dos datos que se recollen son moi alarmantes. Por exemplo, no ano 2016 o 91,65% das excedencias por coidado de fillas e fillos pequenos foron collidos por mulleres. Isto dá moi boa nota de quen está coidando, pero claro, se a propia legislación, cando a propia normativa nos induce dende o principio a que sexamos nós as que coidamos, estes datos non deberían sorprendernos. En realidade, como ia a ser doutra maneira? E é evidente que a posibilidade de optar polo permiso compartido todavía non funciona. No ano 2017 só un 2% solicitou esta modalidade. Pero, ademais, con este dereito estamos nunha situación completamente excepcional. Os dereitos non son transferibles, non se comparten, son de todas as persoas, todas e todos. Que outros dereitos se poden transferir? É como se imaginamos que, por exemplo, puidéramos transferir o dereito á vacación. Seguramente a todo o mundo lle parecería unha cuestión absurda. Bueno, pois entonces, por que únicamente neste caso concreto estamos ante esta excepción? Nos apostamos que os dereitos se individualicen. É unha cuestión, creemos, moi lóxica, non entendemos nin compartimos a situación actual. Nos pensamos que necesitamos un cambio por completo. Como digo, hoxe estamos centrándonos nos permisos de paternidade e maternidade, pero obviamente fai falla un cambio completo das políticas públicas onde o coidado este no centro, e iso significa un cambio fundamental en moitísimas cuestións. Por suposto nos servicios públicos, por suposto nos permisos, pero tamén no modelo cultural, na imaxe que se difunde moitas veces de que é unha familia. Tamén temos que seguir avanzando nese sentido. E nos creemos que esta medida ten que tomarse agora. Primeiro empregouse o pretexto da crise económica para recortar dereitos das mulleres. Agora, se non se aproba, se non se fai esta equiparación, cal vai ser a razón? Para nós non existe ningunha razón de peso para que se sigan perpetuando as desigualdades dende unha normativa. En realidade é unha barbaridade o que acontece na actualidade, pero como entendemos que moitas veces o argumento é a limitación orzamentaria, tamén contemplamos isto e propomos unha modificación progresiva e gradual. Non propomos unha modificación dun día para outro, senón que a equiparación sexa gradual ata o ano 2022. Partimos do mantemento do permiso actual das nais de 20 semanas, porque obviamente non queremos reducir en ningún caso os dereitos acadados polas mulleres, e progresivamente vaise incorporando o permiso da outra proxenitora, como decía, ata o ano 2022, e será neste ano cando sexa intransferible. Queremos que sexa intransferible para que ambas persoas realicen os cuidados. Como digo, hai unha secuencia progresiva. No ano 2019 contaríase a outra persoa cunha suspensión de 11 semanas, no ano 2020 un total de 14 semanas, no ano 2021 un total de 17 semanas, e a partir do ano 2022 xa serían as 20 semanas e sería de aplicación integral a presente lei. Por suposto, isto non quita, e de feito así o recollemos nunha disposición adicional, que os permisos deberíamos tamén reflexionar cando isto se acabe, ir aumentándoos para nais e pais, porque vemos como noutros países da nosa contorna estas medidas si supoñen medidas efectivas de conciliación. Vemos, por tanto, que se trata dunha proposta totalmente razonable, tamén incluso dende os seus propios criterios económicos, e debemos aceptala, porque a conciliación non pode ser un luxo como é a toda agora. É un dereito e ten que ser posible conciliar para todas as persoas. Moitas veces vemos como nos discursos, nos plans que se elaboran, incluso nalgúnha legislación, na legislación, por exemplo, de igualdade, enúncianse de maneira sistemática os principios a prol da igualdade e por unha conciliación corresponsable real, pero despois, na práctica, non se poñen ningunhas medidas para acadala. Nós entendemos que, ademais, esta proposta podería ser asumible, porque o propio voceiro do Partido Popular, Pedro Puy, despois do 8 de marzo, interpelado por esta
proposta da oposición dixo que podería ser e que podería servirnos para avanzar cara á igualdade. É verdade que non o concretou, pero sí que dixo eso e tamén deixou caer que o Executivo galego estudaría a opción de igualar as baixas de pais e nais para favorecer a igualdade. Pero, se baixamos o concreto, no plan de conciliación só se contempla esta opción ata as 7 primeiras semanas, o que para nós é totalmente insuficiente. Como decía, creemos que esta é unha oportunidade para que a Xunta dea exemplo, para que Galicia estea a vanguarda a nivel estatal, pero por iso entendemos que o Partido Popular ten que pasar das palabras aos feitos. Vou rematando, porque xa se me remata o tempo, recordando que o feminismo chegou para quedarse e as mulleres demostramos que se nos paramos parase o mundo. Máis da metade da poboación non pode permanecer sufrindo desigualdades constantes e volvemos a emplazarnos a pôr en marcha máis políticas públicas feministas. Precisámolos porque, como vemos hoxe, por desgraza, vainos a vida nela. Moitas grazas.